Así que era la futura alcaldesa, entonces. Sí. Bueno, sí. Alba. Qué suerte, tía. Ah, qué suerte, tía. Está falando Alba, moi boas, por certo, porque estamos abrindo este blog diario que facemos todos os días aquí na tarde. Alba, efectivamente, está falando coa futura alcaldesa de Mazaricos. Mazaricos. Bueno, Mazaricos, claro. Vos tamén dicides Mazaricos. Tanto pa eles como pa min é Mazaricos. Sí. Vou vos presentar a futura alcaldesa de... Bueno, ven acompañada, pero se me permites, sí, Jenny, claro. Primero vou presentar a María, que é a futura alcaldesa de Mazaricos e de Laver. Como impón, eh? Hola. Aquí a tedes. Futura alcaldesa. Coidadiño con ela, eh? Que... Tedes que vela, como se chama vosa canle de YouTube na que vos poden ver? Eu son Mazaricos. Eu son Mazaricos, non? Sí. Hola, Jenny. Hola, que moi tal? Boas. Bueno, pois tedes que ver esa canle. Non somos a tarde Radio Galega, por vale. Certo. Pero espera que así vos collo máis, que vos collo mellor. Tedes que visitar Esencia de Mazaricos, veredes a alcaldesa no seu despacho e máis cousas, non, máis, Jenny? Sí. Sí, un montón de temáticas temos. Canto tempo leva de xa coa páxina? Bueno, con todo o que Facebook... Pois, que... para algo máis dun ano levamos subindo aí contigo, sí. Bueno, e participando moita xente nova de Mazaricos. Sí. Sí. Bueno, pois parabéns por iso. Recomendación da tarde, Xa temos aquí a Maxi. Hola, que tal? Moi boas tardes. Que nos estaba explicando como chegar a Mazaricos. Hai moitas formas de chegar a Mazaricos. Sí, pero sen perderse, sen perderse. Mira, dende aquí de Santiago, indo por Negreira, cruce da Pereira, todo de frente, chegas a Mazaricos. Eso, estás en Mazaricos. Sí. Mazaricos. Mazaricos. E se vas un pouco máis alá, pois chegas a Mimiaos. Claro. Bueno, temos que dicir que hoxe saímos no telexornal do mediodía e tamén parece ser que imos sair, porque estiveron aquí cámaras da televisión, no telexornal da noite, do serán. Que se celebra? O streaming. Ah, o streaming. A innovación e o streaming, a noticia e o streaming, entón hoxe, pois se queredes vernos un anaquiño, estaredes fartos de vernos porque entre os vídeos sí. De YouTube. O streaming, agora no telexornal, pero bueno, hoxe, pois os amigos da tele estiveron. Saímos tamén na tele. Tamén, hoxe tamén na tele. A este paso van a estar fartos de vernos, sí. Os ointes, efectivamente. Pues que non, así que bueno, que non se farte, que... No, claro. Non imos fartar vos máis por hoxe e despedimos este vídeo ata mañá. Un biquiño. Chao. Chao.